O Nilo Branco, de Xosé Ballesteros e Óscar Villán. O coelliño branco. Érase unha vez un coelliño branco e un día foi a buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero cando volveu á casa, atopou a porta pechada e petou. "Quen é? Quen é?", dixo un vozarrón desde dentro. "Son eu, o coelliño branco, que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero cando volvín á casa, son eu, o coelliño branco, que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero cando volvín á casa Estou llorando. Lo siento, chicos, pero no me acuerdo. Non te preocupes, Pablo. A ver, quen estaba na casa? Pero cando volveu á casa atopou a porta pechada e petou. "A quen é?", dixo un vozarrón desde dentro. "Son eu, o coelliño branco, que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero son a cabra cabrés, e como non marches sáltoche encima da cabeza." O coelliño foise correndo á presa. Andando, andando, atopou un boi e lle preguntou pedindo axuda: "Son o coelliño branco que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero cando volví á casa, en ela estaba a cabra caburra que salta encima e me espaturra. Queres vir comigo?" "Eu non, que teño medo", dixo o boi mentras marchaba. O coelliño seguiu andando e atopou un can e lle preguntou pedindo axuda: "Son o coelliño branco que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño, pero cando volvín á casa, en ela estaba a cabra cabraza que salta encima e me esmangaza. Queres vir comigo?" "Eu non, que teño medo", dixo o can mentras marchaba. O coelliño seguiu andando e atopou un galo e lle preguntou: "Son o coelliño branco que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño, pero cando volvín á casa, ela estaba a cabra e..." Non me acuerdo. Non importa, inventamos unha cabra cabralla. Casi era eso. Ah, pois mira, acertei. O coelliño seguiu andando e atopou un galo e lle preguntou: "Son o coelliño branco que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño, pero cando volveu á casa, en ela estaba a cabra cabralla que salta encima e me esmangalla. Queres vir comigo?" "Eu non, que teño medo", dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguiu andando sen esperanza de poder volver á casa, cada vez máis triste. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: "Que che pasa, coelliño branco?" "Que fun a buscar coles á horta para facer un caldiño, pero cando volvín á casa nela estaba a cabra caburra que salta encima e me espaturra." Como era? Espachurra. Queres vir comigo? Como era? Está aí. La cabra. No. Ya lo dijiste. Bueno, digo outra cosa. Pachurra. E me espachurra. Queres No. vir comigo? O digo. "Pois eu vou contigo, non le teño medo a unha cabra caprina." E os dous foron á casa do coelliño e petaron na porta. "Aquí ninguén entra", dixo un vozarrón desde dentro. "Xa está a cabra cabresa que os salta encima da cabeza se non marchades á presa." "Pois eu son a formiga barriga e como non abras fúroche a barriga." A cabra deulle un ataque de risa. A formiga rábida entrou por o burato de a pechadura, acercouse á cabra e zas! Meteulle unha picadura no bandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: "Eu son a cabra cabresa, a esta casa non volvo porque non me interesa." A formiga rábida abriu a porta ao coelliño branco e coas coles. Fixeron un caldiño. Comerono e a min non me deron porque non quixeron.